recoñecemento a unha labor que vimos realizando xa desde fai 3 anos e medio, casi 4, cando este Consello de Administración, presidido por Tino Fernández, se incorporou á gestión do club. Desde o principio, xa no programa inicial deste mandato, o presidente xa deixou moi claro que a responsabilidade social e os traballos de repercusión social do Deportivo teñen que ser un eixo importante do noso traballo. O fútbol xa está incorporado ás prácticas empresariales con máis éxito, que están dando máis resultado, tanto no ámbito de gestión como no ámbito social. A RC non vai ser menos. En ese sentido, desde a Liga tamén de Fútbol Profesional se está traballando para que todos os clubes de fútbol incorporen programas de responsabilidade social nos seus plans de estrategia, nos seus plans de xestión. Utilizamos ese ecosistema que xa estaba formado e utilizar tamén a potencia que ten o fútbol para vincular accións en positivo. O Código Ético Deportivo se basa en moitísimos principios: ética, transparencia, bon goberno, xogo limpio, que tamén unha responsabilidade, ese liderazgo que o fútbol debe ter sobre outros deportes debido ao movimento social que xenera.